A directora xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado, Cristina Pichel, asistiu en Lousame a un encontro coas persoas que participan nos proxectos do voluntariado xuvenil e sénior que organiza o Concello. Estivo acompañada da propia alcaldesa Teresa Villaverde e tamén de varios membros do seu equipo de goberno. No encontro, Cristina Pichel destacou a calidade dos proxectos, agradecendo aos voluntarios a axuda prestada e o seu traballo desinteresado. Tiña moitas ganas de coñecer os proxectos de Lousame un ano máis, que sempre son dunha calidade inmellorable. Como se conocen os proxectos é conocendo as persoas que participan neses proxectos, e para iso hai que vir aos sitios e hai que estar un rato con vos. Por iso vos dicía que a min hoxe tamén me gustaría escoitarvos, ver o que fixestes, ver tamén, no que se pode mellorar, que sempre se pode mellorar, e ver en que vos podemos seguir axudando, non? Eu creo que é moi importante promover este tipo de iniciativas en concellos pequenos, en concellos rurais, en concellos como é o caso de Lousame, onde ao final vos, co vosso tempo, altruistamente, de unha maneira totalmente solidaria, estades axudando a vosa contorna. Eu creo que non hai nada máis gratificante que iso, non? Que ser nun sitio, implicarse co que fai falta nese concello e axudar os veciños e as veciñas que máis o necesitan. Un aspecto este no que tamén incidiu a rexedora Teresa Villaverde, quen destacou a boa relación entre todos os participantes dos programas de voluntariado, en especial os do voluntariado sénior, no que a relación entre maiores e mozos é moi enriquecedora. Ademais destas dúas propostas, a directora xeral tivo tempo tamén de coñecer a experiencia de dúas mozas turcas participantes no programa de voluntariado europeo que se veu desenvolvendo nos últimos meses tamén neste concello e que xa está a piques de rematar.